Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Onte fixen un vídeo e mandaron aí varios mensajes ao Messenger e vou contestar a 3 puntos que teño aí que son importantes porque culpan tanto a hostelería. Entón aquí unha persona puxo que a culpa é dos que votaron o día das eleccións, como dicindo que o partido que manda ahora que fai ben e outro que fai mal. Olvídate disso, xa teño dito 100 veces que os partidos políticos estamos nunha pandemia e están a matarse arriba de todo. Así que é como se tes un familiar malo e somos na casa 7 e o tipo depende do que decidamos todos e levámonos a matar. Tú opéralo, outro que non operamos, outro que toma este medicamento. Entonces, por aí vamos mal. O partido político dá igual o que mande. Mando o que mande, vai estar montado así todo unha atrapallada, porque é así como está montado. É lei de vida. Xa vos dixen que nos pueblos e nos concellos tú votas ao alcalde como persona, te olvides do partido político, que logo chegar arriba é todo, hai unha mafia aí montada que é toda unha estrategia. Así que tú nun concello votas ao alcalde porque é o tipo, que ainda che pode botar unha mano, senón olvídate, senón estar jodido. Así que por aí nada, por a política vamos mal. Despois, outro puxome aquí que, claro, como dixen que se gastou cartos en luces no alumbrado, que é electricista que ten que vivir. Claro que tens que vivir, macho, pero ese non é o problema. O problema é que están dicindo que non se pode xuntar xente, non pode haber aglomeración de xente. Entón montamos un lucerío para que vaya xente a velo, que é o que pasou nas calles. Estaban a tope de xente, non se desinfectaba. Vale, vamos ca mascarilla, pero non se desinfectaba, aglomeración de xente. E o que se gastou só en consumo eléctrico, non é esta elección, en consumo eléctrico daban axudas a ti como electricista e a todos os electricistas. Pero non, gastouse o diñeiro e cobraron as empresas suministradoras de corrente que son dos políticos tamén. Entonces, interesaba facer o chollo, senón non se faría o chollo. Pero bueno, pola regla túa que dices de que eres electricista tens que vivir, eu teño un amigo que ten unha fábrica de queixóns e outro unha funeraria e ele quere que mora a xente. Non é unha lógica moi boa que me estás dicindo, pero bueno, eu respeto, pero non é a lógica que estou explicando eu. Se non pode haber aglomeración de xente, non pode haber. Vale? Despois, outro tema, outro chaval puxome aí que foi a un bar buscar uns bocadillos e que a hostelería que, claro, que é o peor de todo, porque na hostelería estaban sin mascarilla, que chegou ao bar coller uns bocadillos e que estaban nunha mesa 4 personas non conviventes, dixo el, pero bueno, non serían, son empleados ou son traballadores que están a traballar, estarían comendo. E están sin mascarilla, que non é lógico, dá igual. Entón, agora vouche facer unha pregunta solo. Tú colleches os bocadillos e onde os comeches? Ca mascarilla ou sin a mascarilla? Porque veixo difícil que comeres o bocadillo ca mascarilla. Dixo eu, seguro que comeche fora ou na oficina ou comeche nunha parada dun autobús, como moita xente cando non se podía comer nos bares, comía na parada do autobús, no remolque do camión, porque os obreros teñen que traballar, e cando chove estaban a juntas paradas dos autobuses. 7 veces, e a parada non é tan grande para manter a distancia de seguridade, pero que non poden facelo. E quen desinfecta iso? E comían sin mascarilla, porque non poden comer con mascarilla. Entonces, por aí tamén vamos mal. Tú para comer tens que quitar a mascarilla. Como para fumar? Vas a un centro comercial e vas a zona de fumadores, aí en Vigo están varios, a veces vas ali, están varios xente fumando fora, sin mascarilla, non poden fumar con mascarilla. Se é tan grave tamén o do tabaco, porque non suprimen o tabaco unha temporada? Eliminouse o tabaco todo durante un ano. Impuestos, non interesa. Así que vamos mal tamén por aí. Por aí vamos mal. Pero tú, vou facer unha pequena reflexión. Tú imagínate, este ano non hubo festas, que están jodidos das festas, non hubo discotecas, non hubo nada, pero sin cambio hai aglomeracións de xente nos trenes, nos autobuses, nos centros comerciales. Tú imagínate que eu saco un modelo de mascarilla para ir ao bar, vale? Para que non quitar a mascarilla no bar. Atende, Tengo unha mascarilla nova que vou sacar agora ao mercado. Unha pajita, vale? Tú podes falar perfectamente, metes a pajita, bebes, sacas a pajita, quítala da boca se queres, só la usas no bar para beber. Non vamos a dar comida no bar. Imagínate que facemos esta mascarilla e vas ao bar e podes tomar unha cerveza, un café, tens que deixarlo enfriar un pouco, senón queima a boca, pero bueno, tomas o café, vas ao bar tranquilamente, pides a comida para levar e cómela onde queiras, porque ao bar non interesa máis que non a comas no bar. Se é para levar e vas consumir, o bar a veces hasta lle dá pena a xente que está comendo fora. E dices, ostras, os obreros en vez de estar aí fora comendo na caseta non poden comer ali, pero se tú consideras que é mellor que estean fora, pois imagínate que cois a comida e vaste para fora. Na hostelería xa hai mascarilla como en todos os lados, vale? Pero ainda así o hostelero ten que desinfectar as mesas e as sillas, ten que ver a aglomeración de xente que ten no bar ou non ten que facer iso.
porque se ten que facer iso, os caixeiros dos bancos, eu se estou con mascarilla, hai que desinfectalos tamén, os peajes, hai que desinfectalos tamén, os supermercados, cando vamos e tocamos as comidas, que eu teño ido buscar, penso po can, e un saco, toco o día, se non o quero, quedan os dedos ali marcados, hai que desinfectar tamén. Nos supermercados hai que controlar a xente que entra, desinfectar os carritos, non tens que desinfectar tú, un pañuelo ali para limpialo. Os trenes van a tope de xente, uns, que se ven por aí. As calles están a tope de xente. As paradas de autobuses hai que desinfectalas, ou só ten que desinfectar o hostelero, porque xa estou con mascarilla, como todo Dios. Xa estou con mascarilla como todo Dios. Eu creo que por aí vamos mal, porque no bar só quitas a mascarilla para comer. Que pasa? Si, a xente a veces pasas un pouco, había que controlar a xente, pero non só no bar, na calle, en todos lados. Ahora recortando o horario a xente, que pecha antes o bar, o que vai facer é a xente xuntarse máis nas casas ahora, máis inda, e non van a estar que a mascarilla. Xa iso xa é fijo. Ao contrario, o bar tiña que estar aberto ainda máis horas para que a xente podera ir por tramos ao bar. Vale? En cada concello que tiñan que mandar era unha persona, en vez de gastar cartos tontamente, a controlar cada bar e estar ali. O hostelero traballando e o tipo controlando. Por se non se senta ben, por se non ten a mascarilla, por se non respeta a distancia de seguridade, un tipo controlando, que mandara a cada concello, para que todo funcionara ben. E despois, entón si, o horario máis largo, para que pudera ir máis xente ao bar con máis tempo, non máis corto, pero o que pasa é que queremos encerrar a xente por algo, nós queremos encerrar a xente por algo, porque tú se vas ao bar, eu estou limpiando a mesa, limpiando a silla, desinfectando, creo que vou estar mellor que na calle, en calquer sitio, se estou con mascarilla igual, pero non é así, e podría haber festas, porque non hai festas, se a festa eu vou con mascarilla, e vou con unha mascarilla destas, imagínate que fago esta mascarilla, por que non pode haber festa? Porque hai aglomeración de xente, non? Pero entón, se puñemos unha mascarilla destas, xa tiña que ser como unha calle ou como o metro ou como o tren. Non, culpa é da hostelería, a culpa é da hostelería, a culpa sempre é do pobre, me cago en Dios, non sei por qué, a culpa sempre é do pobre. Vean, chavales, mira vos, dile que desinfecten os caixeiros, que desinfecten os peajes, os autobuses, os ascensores, que tamén os desinfectan, suba xente no ascensor por arriba baixo, toca todo, nada desinfecta nada, e deixai de tocar o cara da hostelería, que os tipos teñen que vivir. E non pelexedes, chavales, que iso é que os queren encerraros a todos, queren metervos na casiña cedo con marjaliñas, cedo para casa. Veña, chavales, non me rompo máis a cabeza que se estou sin salir, O método da mascarilla gustoume, se me homologan, cuidado, Galegos, galegas e xente del mundo, para o bar. Veña, chavales.